As declaracións de Abel Caballero negando a realidade de que o Concello de Vigo continúa a incumprir todos os días o mínimo de 20 bombeiros activos por xornada e acusando de mentir a quen o denunciamos son dun cinismo inaceptábel. O alcalde minte cando di que o mínimo está fixado agora en 16 e como as mentiras teñen as patas moi curtas, o BNG vamos solicitar formalmente, hoxe mesmo, ao abeiro do Regulamento Orgánico do Pleno, que nos facilite o documento aprobado no que figure esa reducción, cousa que non vai poder facer porque ese acordo, sinxelamente, non existe. E volve faltar á verdade cando di que ese falso mínimo de 16 se está a cumprir, toda vez temos constancia de que houbo xornadas nas que nin se atinxiu esa cifra. Por iso, imos solicitar tamén que se nos faga entrega da relación de efectivos en activo cada xornada desde o 27 de agosto do ano pasado, detallando os seus postos e o parque no que estiveron. Porque a realidade que nega Caballero é que se os dous parques de bombeiros da cidade están abertos é grazas a que están a facer moitas, moitas horas extra por causa do insuficiente número de bombeiros. A verdade é que foi o propio goberno de Abel Caballero quen acordou o 10 de maio de 2010, tal e como reflexa a acta oficial desa xunta de goberno, reducir o mínimo que estaba fixado en 24 aos actuais 20 efectivos como servizos mínimos inexcusábeis, detallando que a dotación debía estar composta por 3 mandos, 11 bombeiros, 5 conductores bombeiros e un bombeiro de comunicacións. Un recorte do 16% na dotación mínima que fixo que se pasara de tres trens de saída a só dous e en precario e que daquela xustificou alegando a existencia dos parques comarcais de bombeiros do Porriño e do Morrazo. E o pasado 25 de abril de 2024, a propia concelleira de Seguridade, Patricia Rodríguez Calviño, asinaba a conformidade co informe proposta asinado polo xefe de servizo de bombeiros, no que se fixaba como dotación ordinaria mínima 20 efectivos por xornada coa mesma composición que no acordo de 2010. Un informe que foi incorporado no expediente no que se determinaba a xornada laboral dos bombeiros. Falamos de 20 efectivos como mínimo por xornada para atender os dous parques de zona, o de Teis e o novo de Esturáns, nunha cidade de 110 quilómetros cadrados de superficie, con preto de 300.000 habitantes, unha inmensa faixa forestal nos seus montes periurbanos e importantes núcleos de actividade industrial. De feito, o propio xefe de servizo de bombeiros determinaba como dotación óptima 23 efectivos diarios. Abel Caballero ten que deixar de enganar e manipular. Ten que asumir a súa responsabilidade por ter recortado nos últimos anos un servizo esencial para a seguridade da cidade como son os bombeiros e, sobre todo, ten que rectificar a nefasta xestión do seu goberno que é incapaz de garantir o mínimo de 20 bombeiros en activo cada xornada fixado por el mesmo. Porque Vigo sen bombeiros non é segura.